Boa tarde a todas e todos. En primeiro lugar, grazas á agrupación Alexandre Bóveda por organizar este acto. Eu son María Ovelleiro e temos hoxe aquí connosco a Iria Veiga. Iria Veiga é psiquiatra no Hospital da Barbanza e ademais divulgadora científica, unha das divulgadoras científicas máis recoñecidas que temos na Galiza. Colabora agora con Sermos Galiza todos os meses coa columna Podestrelas, na que difunde os coñecementos sobre ciencia e fai dunha maneira, como poderedes comprobar agora que non vengo a falar, comunica de maravilla, achega cuestións que o grosso dos comuns e das comuns nos resultan difíciles de entender, non? Ela fai nos tecnicismos, como di ela, non? Parafraseando a Einstein, pois non podes comprender algo realmente se non és capaz de explicarlo como se yo explicases a túa avoa, non? E vaya, trata sempre de divulgar, de facernos entender que a ciencia que é algo fundamental para que poidamos coñecer o mundo. De feito, tamén nos dito algunha vez nunha entrevista que ainda publicamos hai pouco, que unha persoa que se considera culta é unha persoa que ten coñecementos de arte, ten coñecementos de literatura, ten coñecementos de historia, mas tamén ten que ter coñecementos de ciencia, non? Sobre todo, tanto para coñecer o mundo actual en que vivimos, como para non caer en toda esa non sei se chamar pseudociencia, siquera, non? Que queda hasta malo de acoplarte a palabra ciencia, pero vamos, pseudo completamente, non? Bueno, a día de hoxe hai moitísimas cuestións, estamos falando agora de actualidade vinculadas coa ciencia, confrontándoa con cuestións pseudocientíficas que nada teñen que ver con ese coñecemento. Por iso é moi importante, non? Ter persoas como a Iria que son capaces de divulgar, que facernos chegar a todas e todos nós cunha linguaxe coloquial, cunha linguaxe sinxela, todas as cuestións que teñen a ver coa medicina, con cuestións moleculares, da xenética, de vacinas, etcétera, etcétera. É gañadora tamén, e aí o seu vou facer en comunicación do premio de artigos normalizadores do Concello de Carballo en 2017, non? Nada máis, xa vos deixo con Iria, que nos vai falar da non sempre doada relación ou vinculación que houbo e que hai entre marxismo e feminismo. Un aplauso. Moi boa tarde, moitísimas gracias por estar aquí. Como di María, eu son psiquiatra. Entón, partindo desde esa base, eu non veño aquí a falar como intelectual ou como académica, nin como experta en Marx, vale? Pero sí que me parece que ás veces o meu traballo é de alguma maneira un escaparate privilexiado para ver moitas dinámicas humanas. Entón, nese sentido, non quero facer unha presentación, non quero facer unha palestra de tipo erudito, digamos, que estiven aquí presente en alguna exposición que se abordaba con moitos meus coñecementos sobre o tema, pero sí como personal técnico dun campo que ten que ver coas disciplinas científico-técnicas, que ademais dáme a oportunidade de estar en contacto con moitas persoas e de coñecer moitas circunstancias humanas. Entón, nese sentido, creo que ides ver que os temas que quero tratar aquí van un pouco máis encaminhados cara a esa experiencia. Nada, quería empezar cunha anécdota que para min reflexa moi ben os temas que quero tratar. Eu traballo no Hospital da Barbanza, traballo nunha unidade de saúde mental, entón é un sitio moi pequenino, igual en total como está a sala de grande, entón na entrada está o noso administrativo e detrás dele están as portas dos diferentes despachos, do meu e dos meus compañeros. Entón, de cando en vez, pasa con bastante frecuencia, alguén entra, pasa por dentro do administrativo, abre a porta do meu despacho e pregúntame a mí se ali se dan as citas. Entón, claro, pasou por diante dun señor sentado nunha mesa que pon un cartelón diante grande pon administrativo, entrou nun despacho que ponía Doctora Veiga, psiquiatra, e preguntou a unha tía con unha bata branca de médico se era ela a que daba as citas. Entón, eu creo que isto, máis aló de que me parece que ten unha certa gracia,
ven a demostrar dúas cousas. Primeiro, os prexuizos que operan, como alguén que pode parecer máis lóxico que unha muller nova de as citas, a pesar de que leva unha bata e pon un cartel que pon doutora en lugar dun home de mediana idade. E, por outra banda, como a nosa subjetividade, os nosos prexuizos, fai que moitas veces non vexamos ni sequera aqueles feitos máis evidentes e máis objetivos da realidade. Entón, eu, nese sentido, a pesar de, ademais de falar do feminismo, quería tamén falar dunha parte que para mí é moi importante da teoría marxista, que é o materialismo. É dicir, reivindicar un pouco o pensamento materialista e o pensamento positivista oposto, en oposición, a unha corrente máis postmoderna ou máis subjectivista que, ao meu ver e de forma equivocada, está un pouco impregnando a esquerda actual. Entón, entre estes dous eixos, quero que bascule un pouco a miña charla, quero deixar tamén espazo para o debate. Durante ou despois, eso xa ao vosso criterio. Bueno, en primeiro lugar, quería facer un pouco unha análise do que supón o pensamento marxista dende a perspectiva feminista. Preocúpame un pouco a sensación que teño, que igual é unha sensación subjetiva miña, xa empezamos mal, de que se cadra nos momentos de esquerdas o feminismo está un pouco ás veces limitado ou circunscrito a aquelas palestras ou a aquelas actividades que son de signo única e exclusivamente feminista. É dicir, non é un movimento, non é unha reivindicación que permee todos os movimentos ou todas as reivindicacións, senón que é un pouco como algo aparte, algo que vai só naquelas reivindicacións que nos parecen que atinguen única e exclusivamente as mulleres. Neste sentido, eu creo que é un erro, porque creo que as reivindicacións feministas son reivindicacións que teñen que ver coa igualdade e que, en tanto, as reivindicacións igualitarias deberían ser do interese e ser da máxima preocupación de calquera persoa que se diga de esquerdas. E creo que, en boa medida, isto non está pasando. Despois, a miña segunda grande preocupación, en tanto que científica ou que persoal científico-técnico, é que tamén me dá a sensación de que unha cousa que nos está poñendo en primeiro plano, cando falamos de movimentos de esquerdas, é precisamente o pensamento científico, o discurso científico e o método científico, sobre todo. Cando creo que o materialismo histórico e, por lo tanto, tamén esa centralidade do pensamento científico e do discurso científico é algo que está na médula, no cerne do marxismo. Entón, reflexionar tamén porque, se isto era unha reivindicación e un punto central da xenda marxista, porque agora nos momentos de esquerdas parece que non está sendo un punto tan central. En relación co tema do feminismo, do traballo feminino, sobre todo, se ven, ainda que se cadra na obra de Marx non é un punto central, o tema do traballo feminino, sí que Engels fala na súa obra da súa preocupación porque se pudera producir, na época na que escribían, unha sustitución da man de obra masculina por man de obra feminina peor pagada. Isto por unha banda. E despois, por outra banda, tamén se encarga de falar sobre o traballo non pagado feminino que se produce no ámbito doméstico. E Engels considera que isto é un pouco a base na que sustenta a opresión capitalista. É dicir, a mí gústame decir, ou me ha caído decir, que a obra feminina dentro do fogar tradúcese no que poderíamos chamar unha plusvalía pura. É dicir, un traballo do cal o obreiro, neste caso as obreiras, as mulleres, non perciben ninguna retribución. É dicir, sería o 100% dese traballo sería plusvalía. A mí pareceme que esta visión de Engels, este temor a que o traballo masculino se xa reemplazado por man de obra femenina peor pagada, pareceme que ten algo de visionario. Porque se ven, iso non aconteceu exactamente como ele pensaba, sí que nos últimos anos, sobre todo desde a crise do 2007, o que aconteceu
non foi que a man de obra masculina fora sustituída por man de obra femenina, de feito o paro afectou máis ás mulleres que os homens durante a crise, senón que de alguma maneira as condicións de traballo dos homens feminizáronse. E con isto quero dicir que condicións de traballo que antes eran case exclusivas das mulleres pasaron a afectar tamén aos homens. É dicir, as condicións de traballo dos homens pasaron a ser máis semellantes ás condicións de traballo de explotación que padecían as mulleres antes da crise. Por exemplo, unha maior precariedade, maior índice de traballo a tempo parcial, unha menor sindicación ou maiores cotas de emprego non asegurado ou de horas extras non pagadas, eran situacións laborais que antes da crise eran moito máis frecuentes no traballo feminino e que despois da crise convertéronse un pouco no escenario común a todos os traballadores. Entón, creo que nese sentido sí que ese temor de Engels tiña algo de predicción de futuro, ainda que iso non se concretou exactamente nos mesmos termos que ele pensaba que se iba a producir. Por outra banda, deuse outro mecanismo polo que certos traballos, con todas as aspas que lle quedas poñer, se feminizaron. En certos eidos de alta competencia técnica e de alto prestixio, como pode ser, penso, por exemplo, na xudicatura ou na medicina, polo que a mí me toca, houve unha entrada masiva de traballadoras mulleres. Isto, en lugar de dar lugar a que esas mulleres acadaran o prestixio e a remuneración profesional que acadaban os seus compañeros homens, o que fixo foi que eses traballos se devaluaran. É dicir, na entrada masiva de mulleres, o que se deu foi unha maior precarización, unha baixada dos salarios e unha baixada tamén do prestixio profesional asociado a esas profesións. Por lo menos tal como son percibidas pola cidadanía. No que a mí me toca en concreto, que é o eido da medicina, o que se dá é unha sustitución da figura do experto técnico, altamente cualificado, pola figura da cuidadora. É dicir, un médico home é percibido como un profesional altamente cualificado e un experto. Unha médica muller é percibida como unha cuidadora, e non digo que isto sexa malo, pero sí que, digamos que deixa de percibírselle como persoal altamente cualificado ou como persoal científico, digamos. Entón, nesa sustitución, dá a sensación de que non é que o emprego ou que o posto de traballo confira prestixio ás mulleres, senón que as mulleres, ou a incorporación de mulleres, de alguma maneira, disminúe o prestixio que socialmente se otorga a determinadas profesións. Por outra banda, tamén quero facer hincapié no outro grande punto que sinalaba Engels na súa obra, que é o traballo feito nos fogares. O traballo doméstico, que non só se compón das tarefas propias do cuidado do domicilio, vamos a decir así, senón que na súa meirande parte equivale ao traballo de cuidados. E o traballo de cuidados realmente é o que configura o sostén da economía capitalista. É dicir, o sistema capitalista non podería sobrevivir sin todo ese traballo non pagado que fan de forma inmensamente mayoritaria as mulleres, tanto de crianza como de cuidado de persoas dependentes. Aquí quero tamén redondar na idea de por que isto é así, non? É dicir, por que as mulleres nos incorporamos de forma masiva ao mercado laboral e ao mesmo tempo seguimos asumindo a inmensa maioría, por non decir a práctica totalidade, desse traballo de cuidados. Isto é algo que tamén rompe un pouco a lógica das reivindicacións do feminismo clásico, no sentido de que de forma intuitiva poderíamos pensar que unha vez que as mulleres se incorporan ao mercado de traballo remunerado, o traballo de cuidados ia ser repartido de forma equitativa entre ambos xéneros, porque xa non se darían as dependencias económicas que facían que as mulleres se ocuparan deste traballo. Isto non está sendo así. É dicir, aínda que sí que nas tarefas domésticas parece que hai unha maior equiparación, o traballo estrictamente de cuidados, de crianza e de cuidado de persoas dependientes, sigue sendo
na súa inmensa e vergonzosa maioría, un traballo femenino. Aquí é onde eu creo que entra o outro grande tema, que é o tema do pensamento postmoderno, que moitas veces permea a esquerda e os movimentos feministas. A ver, o pensamento postmoderno, ou a ideoloxía, bueno, como me querías chamar, o pensamento postmoderno, por facer unha denominación así de andar por casa, é algo que creo que incorpora moitas ideas e moitas reivindicacións importantes e interesantes ao pensamento de esquerdas, sobre todo aquelas que teñen que ver cos dereitos ou cos reivindicacións de persoas minorizadas, as mulleres, pero tamén os colectivos LGBTI, as persoas con diversidade funcional, que, aínda que estaban no pensamento clásico de esquerdas, se cadra non eran unha primeira liña, por unha banda, e, polo tanto, é unha maneira tamén de poñer en valor as susceptibilidades e as vivencias persoais do individuo, non tanto como as grandes reivindicacións colectivas que sen ser importantes, pero que se cadra non chegan a colmar as expectativas dos individuos con respecto da ideoloxía de esquerdas e das reivindicacións das esquerdas. Pero tamén, digamos que a cara escura do pensamento postmoderno é a reivindicación de non tanto da subjetividade, senón da visión subjetiva da realidade material. E explico. O marxismo clásico fala de materialismo marxista, do positivismo, tal como define Auguste Comte, que fala de como o método científico como aproximación obxectiva á realidade é o único método polo cal podemos ter un coñecemento certo e obxectivo da realidade exterior. Isto, ainda que pareza unha redundancia e un perogrullo, implica que é unha realidade exterior que podemos coñecer e que é unha realidade obxectiva e que non ten nada que ver co observador. Vale, isto é como o apriorismo do pensamento científico, parece como moi de caixón e creo que no noso día a día todos temos claro que iso é así, pero ás veces nos debates filosóficos esquecemos que existe unha realidade exterior que é unha realidade cognoscible. En oposición a isto, a partir dos anos 60, 70, hai outra liña de pensamento que encabeza filósofos como, por exemplo, Lyotard, que falan da realidade non en canto a realidade exterior, obxectiva e cognoscible, senón en canto a relato da realidade. É dicir, cada individuo ou cada grupo tería un relato sobre a realidade e cada relato sería perfectamente válido e intercambiable por outro relato de outro grupo humano. Seguro que en máis dunha ocasión escoitachedes ou lichedes escrita a famosa expresión de metarrelato, que está tan presente moitas veces no discurso da esquerda. Isto que implica? Implica, por unha banda, poñer en valor a subjetividade de cada colectivo, que eso para mí está ben, pero tamén implica a idea de que todo relato é válido sobre a realidade. É dicir, que non hai unha realidade exterior obxectiva, senón que hai relatos. No seu paroxismo, esta idea, na súa forma máis extrema, levaría a decir que o método científico é un relato máis. É un relato máis propio da sociedade occidental que ofrece unha visión particular sobre a realidade. Por lo tanto, digamos que quitamos o método científico como o único método posible de achegamento a unha realidade obxectiva e poñémolo a igual nivel de outro tipo de relatos históricos, mitolóxicos. Entón, nese sentido, prívanos aos movimentos de esquerdas dunha ferramenta valiosísima de comprensión da realidade que é o materialismo histórico. Ademais, esta ideoloxía está moi permeada polo subjetivismo de Heidegger, que é unha ideoloxía fundamentalmente reaccionaria, que se permea nos movimentos de esquerdas a través de sucesivas revisións filosóficas, Sartre, Camus, que na súa esencia, unha das ideas forzas é a existencia dunha esencia de cada individuo ou de cada grupo
que é unha esencia original, verdadeira e, polo tanto, recuperable e reivindicable. Podemos falar da esencia dun pobo, da esencia dunha colectividade e tamén podemos falar da esencia dos homens ou das mulleres. Entón, nese sentido, o traballo de cuidados podría ser entendido como unha esencia femenina. E aquí é onde eu creo que nos empezamos a liar. Porque se consideramos que as mulleres ou os homens teñen unha esencia que é algo inherente a cada ser ou a cada grupo e que é algo que, polo tanto, é reivindicable e recuperable, estamos facendo unha atribución ás mulleres dun determinado tipo de tarefas e estamos, de alguma maneira, validando que iso sexa así. O sea, non é só un é, senón é un debe ser. Isto é o que lle chamaba a Heidegger o Dasein, a esencia, o ser aí, por unha traducción literal. Vale, que está pasando, a meu entender? O que está pasando é que estamos sustituindo o pensamento obxectivo e a análise obxectiva da realidade material por este tipo de apriorismos que veña un pouco desta idea do ser esencial das cousas. Hai unha certa parte do feminismo, non digo que todo, que fala do traballo de cuidados e fala das atribucións ou dos rasgos femininos que podemos asociar ao traballo de cuidados, como, por exemplo, a afectividade, a compasión, o darse para o outro, o altruismo, como algo propio das mulleres, inherente ás mulleres. Nese sentido sería un dasei heideggeriano, un ser aí da muller, unha esencia que debe ser reivindicada. Neste sentido, eu creo que isto é unha especie de círculo vicioso no que podemos enredarnos, no sentido de non vamos poder sair da espiral de traballo de cuidados e feminidade e mulleres, concretamente, se ao mesmo tempo consideramos que é algo que nos é propio. Entón, frente a isto, eu o que propoño é unha visión, unha análise obxectiva da realidade material pola cal as mulleres acaban asumindo ese traballo. Hai tamén unha identificación perversa, creo eu, que está nesta mesma liña, na liña do traballo de cuidados como algo esencial ás mulleres, que identifica cuidados e efectividade. É dicir, o mellor cuidador é aquel, a mellor cuidadora, bueno, decir femenino porque é así, a mellor cuidadora é aquela que ten unha relación de afectividade coa persoa á que coida. De feito, incluso hai as iniciativas legislativas que se levaron a cabo parten un pouco desta idea, ao meu ver, equivocada. É dicir, a lei de dependencia, por exemplo, parte da base explicitada na propia lei de que as persoas dependientes onde mellor están é no seu propio núcleo familiar e cuidados polos seus familiares. Entón, o que facía a lei de dependencia, nunha primeira instancia, era dotar económicamente, outorgar unha prestación económica para que as persoas dependentes puderan permanecer no seu núcleo familiar cuidado polos seus familiares. Cuidados polos seus familiares? Non. Cuidado por unha muller do seu núcleo familiar. Entón, que se conseguiu desa maneira? Conseguiuse que moitas mulleres se retiraran do mercado laboral remunerado para cuidar dunha persoa cunha remuneración que realmente era unha prestación social. Co cal non tiña paro, non tiña cotización á seguridade social e, ademais, entendíase que calquera persoa podía cuidar. É dicir, que non era necesaria ningún tipo de capacitación técnica para cuidar a unha persoa dependente. É dicir, para traballar nunha residencia, evidentemente, necesitas un título, pero para estar na tua casa cuidando do seu familiar dependiente, vale calquera. Por qué? Porque se parte da base, non explicitada, pero sí
asumida implícitamente de que o que nos outorga as cualidades para ser unha boa cuidadora é o afecto, é o amor. Isto en consulta, e por eso vos decía que eu veño aquí hoxe en calidade un pouco de persoa que fala con persoas, moitas veces o que escoitas é quen o vai cuidar mellor que a mí? E eu sempre digo, ante esa pregunta, eu sempre digo, calquera que teña unha capacitación técnica e que teña os medios adecuados vai poder proveer cuidados de mellor calidade que unha persoa soa na súa casa 24 horas ao día. O que non pode proveer un cuidador é a efectividade, pero son dos cousas distintas. Entón, por unha banda, dase esa identificación, e por outra banda, a contraparte desa moeda é que moitas veces as persoas que, polo que sexa, non queren ou non poden cuidar, non poden proveer eses cuidados, son sinaladas socialmente. De feito, proveer cuidados profesionalizados moitas veces equivale a abandonar. É dicir, contratar a alguén para que provea esos cuidados ou xa como paroxismo desta idea, unha residencia de ancianos, Dios mío, terror, equivale a abandonar a persoa dependiente. Entón, os cuidados reais, orixinais, xenuínos, son os cuidados non remunerados, non profesionalizados e atribuídos a alguén a quen lle une unha relación afectiva co dependiente. Pola mesma, unha persoa profesional, unha profesional dos cuidados, é unha persoa que de entrada é vista con, eu casi diría, con desconfianza. Por qué? Porque é unha persoa que está facendo iso por un salario, que está facendo iso de forma remunerada. Entón, xa non é o cuidado original, xa non é a relación de cuidado de afectividade, non? É un traballo. Entón, asúmese que unha persoa que cobra polo seu traballo non o vai facer entregándose en corpo e alma, por decirlo de alguma maneira. Entón, isto crea toda unha serie de relacións absolutamente perversas. É dicir, para empezar, e en primeiro lugar, crea que as familias se empobrezan. Iso en primeiro lugar. Porque estamos retirando do mercado laboral a unha persoa que moi dificilmente se vai volver a incorporar cando esa persoa faleza, cando esa prestación finalice. Por outra banda, que a súa pensión, cando se xubile, vai ser moitísimo máis baixa e que está dependendo económicamente daquela persoa que colla. Entón, esa relación que de entrada se nos vende ou se nos quere facer creer que é unha relación altruísta e desinteresada, xa de entrada, pola vía da prestación económica, deixa de ser unha relación altruísta, ou non é de todo. Entón, desconfigúrase esa idea de que os cuidados teñen que ser algo prestado de forma altruísta. É dicir, non é un traballo, pero é algo remunerado de forma subsidiaria ou subrepticia mediante unha prestación económica. Unha prestación económica que non é un salario, que é unha prestación e que, por tanto, non comporta paro, non comporta baixa e non comporta ningún tipo de dereito laboral. Claro, cal foi a outra consecuencia perversa desta idea que subxace detrás da lei de dependencia? Que foi unha lei que non contribuiu a crear emprego. É dicir, non se crearon empregos, a ver, crearon algúns, pero quero dicir, non se creou unha grande masa de emprego de cuidados domiciliarios ou de residencias asistidas. O que se creou foi unha partida presupuestaria que no momento no que se dotou tamén se desdotou e se acabou. É dicir, a lei de dependencia, baixo o meu punto de vista, fracasou porque era tan fácil como non dotar económicamente. Non había que desmantelar nada, era simplemente deixar de pagar as prestacións ou non incluir a novos beneficiarios. E eu creo que iso viña porque a idea básica que subxacía detrás era unha idea equivocada e era unha idea, de alguna maneira, esencialista do que eran os cuidados e do que eran os cuidados ou a relación das mulleres con ese traballo de cuidado. Por outra banda, a outra cara do traballo de cuidados é a crianza. E neste sentido, creo que tamén estamos asistindo a un auxe de discursos esencialistas en torno á crianza. Estou segura de que algunha vez escoitedes falar tamén da famosa, traída elevada, crianza con apego. Bueno, a crianza con apego realmente é
o que eu chamaría unha crianza, unha dedicación exclusiva ou intensiva das mulleres ao traballo de crianza, porque realmente o apego é un concepto psicolóxico que describe unha serie de cambios neurobiolóxicos no neno que teñen todos os nenos sanos co cuidado parental. Entón, non hai crianza con apego ou crianza sin apego. Os nenos teñen apego de forma natural. Podemos falar, iso sí, de apego seguro ou apego inseguro, de como podemos promover que esa relación, que é unha relación natural, neurobiolóxica, que permite que os nenos sobrevivan, sexa o máis sana posible e vaya permitindo unha diferenciación saudable dos pais. Eso sería o apego seguro, aquel apego que permite ao neno evoluir e separarse, diferenciarse dunha forma non traumática e saudable. Pero non existe unha crianza con apego no sentido de que outro tipo de crianza sexa sin apego. O sea, un neno sin apego é un neno que por definición, non podería ser criado, que falecería, vamos. Cando falamos de crianza con apego, falamos dunha idea esencial do que é a crianza, no cal a crianza ten que ocupar a inmensa maioría do tempo, idealmente as 24 horas do día, da nai. E que ademais fai un fincapé moi especial en que sexa a nai femenino a que establece esa relación. Entón, creo que tampouco é casual que este tipo de correntes aparezan agora. Creo que parten tamén dunha idea que permea a esquerda esencialista do concepto da maternidade, na cal a maternidade é un feito diferencial das mulleres que non afecta aos homes e que, ademais, só pode ser levado a cabo por un ser de xénero femenino, por decirlo de alguma maneira, e que, ademais, aparece nun momento no que interesa políticamente que as mulleres se retiren do mercado laboral e que interesa que as mulleres empecen a volver a tomar ese traballo de cuidados como un traballo de tempo completo. E, ademais, e isto é o que me parece realmente preocupante por parte da esquerda, desactiva moitas das reivindicacións máis básicas do feminismo clásico, tradicional, que é, por exemplo, unha rede adecuada, suficiente e gratuita de garderías. Tamén é unha cosa que me preocupa moito, que de cando en vez, periódicamente, saen ideas de bombeiro que teñen que ver con levar os nenos ao posto de traballo. Que as mulleres poidan permanecer cos seus fillos no posto de traballo. Eu sempre penso en mí mesma, nunha consulta médica, penso nas miñas amigas ciruxanas, por exemplo, no quirófano, e penso sobre todo nas miñas pacientes que están 8 horas pelando peixe nunha fábrica e que me parece, vamos, o ambiente ideal para ter un bebé e para aleitar un bebé nun ambiente deste tipo. Entón, este tipo de ideas que evidentemente parten de persoas que teñen outro tipo de traballos ou que teñen ocupacións laborais moitísimo menos exixentes que a que temos a maior parte das mulleres, desactivan e deixan de reivindicar que o traballo do cuidado sexa un traballo compartido, non só dentro das propias familias, senón tamén pola propia sociedade. Creo que aquí tamén está un pouco esa idea esencial do que falábamos antes, das mulleres como cuidadoras esenciais ou como cuidadoras naturais. E tamén de que o cuidado ideal ou o cuidado real é aquel cuidado que se proporciona por unha persoa con unha ligazón afectiva coa persoa cuidada. Creo que, bueno, non sei, María, creo que na nosa quinta todos nos criamos en guarderías e con cuidado extraño de fora da familia non pasou nada. No meu caso non foi así. Houve moito apego porque a miña nai era desas que se dedicaba a cuidados, a facer unha xornada laboral intensiva na casa, sen descansos, sen vacacións e sen cobrar. No meu caso sí que era unha traballadora, pero que xa era filla de súa vez unha boa traballadora, co cal creo que en moitos casos é así, que xa somos unha xeración que en grande medida vivimos este tipo de situacións e iso non se nos ocasionou ningún tipo de trauma, ningún tipo de desarrollo psicolóxico. Fronte a isto, que eu creo que é unha forma de desactivar dende dentro grande parte das reivindicacións do feminismo e das reivindicacións tamén dos movimentos obreiros, porque creo que as mulleres en tanto clase obreira
este tipo de reivindicacións, como por exemplo reivindicacións dunha rede de garderías, e con isto refrescábame o que decía ao principio, non é unha reivindicación exclusivamente femenina. É dicir, pensar que as reivindicacións que teñen que ver coa conciliación son reivindicacións das mulleres, volve a situarnos nesa identificación de mulleres cuidado ou mulleres traballo doméstico, como se os homens non criaran, non tiveran fillos, non cuidaran persoas dependientes. É dicir, son reivindicacións ou son exixencias que en principio deberían ser para toda a sociedade. Os homens teñen pais que envellecen, os homens teñen fillos. Entón, por que a reivindicación de guardería ou do centro de maiores son reivindicacións femininas? Por que a conciliación forma parte da axenda feminista e non forma parte da axenda da esquerda en xeral? Fronte a isto, hai outro tipo de enfoque que para min é aquel que fai fincapé nas condicións materiais. É dicir, o motivo polo que esta reivindicación, porque esta ideoloxía en torno aos cuidados está tendo éxito é porque estamos nun momento no que a crise económica favorece que as mulleres se retiren do mercado laboral. As mulleres retiranse do mercado laboral porque cobran menos. E as mulleres cobran menos porque hai un substrato patriarcal que permite que iso sea así. E ademais, porque, ainda que ao principio decíamos que as condicións de traballo de alguma maneira se feminizaron, entre aspas, para mal, para todo o colectivo de traballadores, sí que é verdade que as mulleres siguen sendo as principais traballadoras de tempo parcial ou sin asegurar. Entón, é isto, non outra cousa, o que fai que as mulleres sigan cargando coa inmensa maioría do traballo de cuidados. É dicir, hai, por unha banda, un sustrato dunha ideoloxía patriarcal que así o exixe, pero tamén hai unhas condicións materiais, obxectivas, que son as que temos que cambiar, que fan que as mulleres sufran este tipo de discriminación laboral. Non é que as mulleres asuman o traballo de cuidados porque de forma innata e inherente e esencial estean preparadas para ello. Asumen o traballo de cuidados porque moitas veces están peor remuneradas económicamente, son as que de alguma maneira sacrifican esta actividade laboral para ocuparse das persoas dependientes. Por outra banda, tamén quería un pouco sinalar como desde os medios de comunicación, que non son precisamente de esquerdas, se fomentan este tipo de ideas. Como hai certo auxe tamén de contidos relacionados coa crianza e coa maternidade nos medios de comunicación e como o enfoque sempre dende unha perspectiva individual e subxectiva. É dicir, o discurso sempre é en torno á vivencia individual da maternidade. Non é en torno ás condicións materiais que rodean a crianza. Non é en torno ás condicións económicas, ás dificultades de conciliación, non é en torno a ese tipo de temas. É en torno á vivencia subxectiva do feito de ser nai. E se vos fixades, moi centrado tamén no feito da maternidade e no feito da muller nai. Eu poucos programas vin nos que se debata ou nos que se reflexione sobre a vivencia da paternidade. Cando ata non sei, os homens siguen tendo fillos. Isto é un elemento máis que apuntala este tipo de crenzas, este tipo de discursos. Pero non é un discurso casual, ni un discurso que xorda por xeneración espontánea. É un discurso interesado que vai cara a un fin determinado que é este, que é o feito de convencer a sociedade de que as mulleres teñen, digamos que unha facilidade inherente ou unha dedicación inherente a este tipo de traballo de cuidados e que, polo tanto, é lóxico ou é asumible, podemos como sociedade tolerar que recaia sobre elas, porque de alguma maneira é algo que nos escollemos. Non é algo que veña dado por unha serie de condicións materiais, sino que é algo que as mulleres, de forma voluntaria, porque vai na nosa natureza, escollemos, libremente. Por outra banda, e xa para rematar, isto englóbase dentro dun certo discurso do individualismo e da subjetividade que tamén permea moito non só os medios de comunicación, senón tamén as veces o discurso da esquerda. E é un discurso no cal a xénese dos problemas e a súa solución está na psique ou no espazo interno de cada individuo.
E é un pouco esta idea de psicología positiva, de que non é a situación objetiva a que está provocando o problema, senón que é a miña actitude ante esta situación. É dicir, se eu cambio de actitude, o meu problema vai se resolver. O paro non é xa un problema ou incluso unha catástrofe, senón que é unha oportunidade. Seguro que isto vos soa discutirá moitas veces. Entón, dende ese punto de vista, tamén as reivindicacións das mulleres son postas moitas veces no plano do subxectivo. É dicir, eu teño unha mala vivencia da maternidade ou eu teño unha mala vivencia do traballo de cuidados, porque eu teño que cambiar de actitude ante isto. Non é porque a sociedade non me estea proveendo dos medios que legitimamente necesito para levar isto a cabo de forma boa e razonable. Entón, creo que estamos vivindo agora mesmo unha especie como de tormenta perfecta, no que a esquerda ten que posicionarse ante este tipo de discursos e non, como creo que está acontecendo, en parte asumir parte desa ideoloxía postmoderna, porque de alguma maneira é algo que nos está dinamitando dende dentro. E fronte a iso, eu reivindico, e está outra vez a base de toda a palestra, como antídoto, de alguma maneira, o pensamento obxectivo, o pensamento racional e o método científico para facer fronte a este subjetivismo e a este idealismo un pouco naif que nos está inoculando este virus. Ben, pois agora se alguén ten algunha pregunta, algunha reflexión que queira poñer sobre a mesa. Eu pregunta non, pero unha reflexión. Simplemente que vi ali, bueno, gracias non, é bastante triste. Era unha muller que era xornalista, cámara, sabes, que eran os mamotretos que pesan un huevo, evidentemente. E vi que lle preguntaban que como podía cargar que cámara. E dice, nunca me preguntan se podía conducir de secciones. Nunca. Claro, porque estamos inherentemente diseñadas para cargar os cámaras de 40 kilos, pero non coa cámara. Sí, que me veo ahora mismo porque Sí. foi tremendo, foi moi... Queria dicir, a muller nunha fábrica de conservas de fabricar que normal elas mesmas van perdendo direitos, porque dicen elas mesmas que son máis pelotas que os homens. Dicen elas mesmas que somos máis pelotas que os homens. Estes nós que estiveron nun barco tirámonos pola popa a mitad deles. Por que? Porque pola necesidade, cada que ten medo quedarse sin traballo. A ver, eu creo que se xuntan dúas cousas. A primeira cousa é a precariedade económica. É dicir, a precariedade económica e a precariedade laboral. É dicir, nas fábricas de conservas, moitas veces, por poñer o exemplo este concreto, pero en casi todos os traballos desenvoltos maioritariamente por mulleres. Pero nas fábricas moitas veces o que se estila moito é chamar a 6 meses, botaros por paro e volverlas a chamar. Entón, eso que favorece? Favorece que se ti, claro, favorece que se ti das problemas, de que se reivindicas tal, non te teñen nin que votar, simplemente xa non te chaman para a seguinte campaña. Entón, por unha banda, e volvemos ao de antes, están as condicións objetivas que impiden que a xente se organice e proteste. Isto por un lado. E iso, por outra banda, sí que é verdade que as mulleres, en xeral, estamos menos educadas para protestar. É dicir, as mulleres indicanse menos que os homens. Iso é así. Se criticanse menos, en parte, porque das mulleres agárdase unha actitude máis sumisa. E as mulleres estamos educadas para ser máis sumisas que os homens. Entón, tamén se dan aí unha combinación de factores que fan que a man de obra femenina estea peor remunerada, peor organizada e que... Exactamente. E entón, están un pouco as dúas cousas. Por exemplo, outro colectivo non necesariamente mayoritariamente femenino, pero que tamén comparte un pouco esa problemática, é, por exemplo, os traballadores de hostelería. O sea, os camareiros e este tipo de personal que tamén teñen empregos moi precarios e moi temporais, de moita sustitución,
xeralmente tamén teñen problemas para organizarse. Por qué? Porque contratate 3 meses, vótote, contratate outros 3, se das problemas non te chamo. Entón, eu creo que son un pouco as dúas cousas. Lembraba unha cuestión que falabas ti de como eu me enfronto, por exemplo, ao caso da enfermidade, non? Cando hai unha cuestión sobre o cancro e sobre todo o cancro, eu que escoito muitísimo máis con mulleres que me pon, porque, bueno, o problema de son mulleres saúde como para falar diso, e se te enfrentas, se eres valiente, ti vas vencer o cancro, a mí e que me pon, porque tal vez todas temos coñecido a persoas valentísimas e que xa non están aquí con nós porque non entendía do valentes que elas eran poder con... Eso para min é o exemplo extremo, o sea, bestial, deste pensamento, eso, happy flower power, desta psicología positiva que vos decía, de o problema non é unha realidade objetiva, o problema é como me enfrento. Entón, isto vale para o paro e vale para unha enfermedade mortal. O sea, se eu teño unha actitude positiva e non sei que, vou esperar isto. Eu incluso escoitei alguna vez, que xa me parece que, bueno, que algún gurú destes, do pensamento positivo, dicindo cosas do tipo de o cancro é o mellor que che pode pasar. Jesús. Por qué? Porque é unha maneira de aprender sobre ti mesmo. Bueno, porque toca de coñecerte mejor. Sí, de coñecerte, ¿no? De coñecerte. Claro, entón, eu creo que hai un sustrato de psicopatía, casi, ¿no? De misma que o di, pero de un pouco de pensamento esotérico, cristiano, de crecer, como crecemos coa dor, ou como a dor é un regalo, porque nos axuda a conocernos mellor. A ver, eu creo que isto é pura irracionalidade. É pura irracionalidade. E que, precisamente, nos momentos de esquerdas, a eso é o que temos que poñer o materialismo e o pensamento científico. Quen loita, o sea, quen gaña o cancro? A quimioterapia gaña o cancro. O sea, o tratamento gaña o cancro. Nada que eu, o sea, eu podo seguir o mellor posible, os cuidados de saúde que me van a indicar, pero que eu sexa máis ou menos optimista non vai modificar o curso da miña enfermidade. Unha consulta, a ver, non quero que me psicoanalices, claro, pero aproveitando que temos aquí unha persoa do ámbito da medicina, eu ao contrario que María, por exemplo, que foi unha escola, levoume a escola miña nai desde moi cativa, pois a verdade que estou moi agradecida porque aprendín a comer, e tiña compañeras que non sabían comer, etc. Entón, nese sentido, pois, moi ben, pero sí que fun filla dunha nai que sí que tiven que ingresar nunha residencia, e isto que, bueno, por as circunstancias laborais, etc. E sí que... Pero mira, ves como necesitamos justificarnos, porque... Sí, bueno, un pouco só contaste o final da tua exposición, pero o que o meu sentimento de considerarme a peor filla do mundo por ter que chegar a esa situación, que o mesmo unha compañera, a miña comadre, vai, que tivo un fillo e polas circunstancias que fosen, pois non puido coller a baixa maternal e tamén se sentía a peor nai do mundo por ter que deixar o seu fillo na gardería. Entón, un pouco só apuntaches ao final da tua reflexión, non? Pero é certo que a sociedade sí que te marca e te estigmatiza, non? Pois iso, que mala filla eres, que tens que meter a... Bueno, levas a teu pai a unha residencia, que fixo todo por ti, etcétera, etcétera, e pois que mala nai eres, que tens que levar o fillo a un colexo, ou tens que levas... Claro, é que a mí o que me parece interesante de aí, non? O sea, o que me parece interesante desa reflexión é que é o que vos decía, non? Antes, que proveer cuidado profesionalizado equivale a abandonar. É dicir, a sociedade xúlgate se levas teu pai a unha residencia ou se levas teu fillo a unha gardería como se deixaras tirado. O sea, é prácticamente o mesmo. E ti, o que estás falando é proveerlle a esa persoa un cuidado profesional. O sea, para min eso é un auténtico disparate. É dicir, eu teño casos de pacientes miñas, que eran cuidadoras principais dun ancián, que o levaron a residencia porque necesitaban unha grúa para movelo, directamente. E aínda así, era como, Dios mío, pero teño que deixar unha residencia, e claro, a sensación era, pero vamos a ver, o sea, si objetivamente, materialmente, ti non és capaz de mover esta persona, e aínda seguían dicindo,
pero quen o vai cuidar o mellor camiño? E eu decía, calquera que teña unha grúa, porque aquí estamos falando dunha cuestión de risco vital. O sea, ninguén che quita de ir por ali, estar con él, visitalo, e evidentemente esa falta de efectividade só ya podes dar ti, pero que non necesita mimos, necesita unha grúa agora mesmo. Necesita 3 turnos de enfermería que lle cambien un coello. Entón, creo que esta identificación fai moitísimo dano, fai dano socialmente, pero fai dano nas cabezas das persoas. Porque ao final dá a sensación de que o que decíamos antes do cancro, que eu, co meu amor e coa miña dedicación, podo todo. Pois mira, non podes todo porque non podes mover 100 kilos. Ou non podes todo porque non tes os medios, ou non podes todo porque non podes estar desperta 24 horas. Pero ainda por riba, eu creo que eses prexuídos ainda se acentúan máis no caso do coidado dun dependente que no caso dunha crianza, non? Porque a día doxe, pois, para as mulleres traballadoras que traballan fora da casa, pois eso, que se vai ao cole, que se ten que ir a unha escola infantil, porque obviamente cos traballos que hai a día doxe precarizados, estás moitas horas fora da casa e non podes atendelo, eu creo que está peor visto mesmo no caso da dependencia. Sí, está peor visto no caso da dependencia. De todas maneiras, eu teño que decir que teño compañeiras miñas de traballo do ambiente sanitario que eras que non estás máis en contacto con este tipo de temas, e eu supoñía que probablemente tiveras outro tipo de sensibilidade, de enfoque, que xulgaban mal a outras persoas porque non estando traballando, aínda así deixaban o neno unhas horas na gardería. É dicir, eu non traballo, pero por exemplo deixo o neno de 10 a 2 porque teño que facer vida, e claro, pois eso era como mal visto, en plan, se non che queda máis remedio e estrictamente necesario que o deixes, vale. Pero non vale que o deixes 2 horas para ducharte e tomar un café, non? Esas son as malas máis. A ver se non vos parece unha estupidez o que vou preguntar, porque claro, aquí a educación a mí pareceme fundamental nas cousas que temos metidas na cabeza con respecto a todo isto que estades falando, pero obxectivamente, desde o punto de vista materialista e tal, as mulleres e os homes somos iguais. Quero dicir, non hai... Porque, eu teño leído, pois que a mellor hai fisiolóxicamente, incluso, hormonalmente, como sexa, non somos iguais, por tanto, temos certos valores, e os homes teñen outros, que non teñen por que ser un máis valorado que outro, son diferentes. Somos diferentes ou non somos diferentes? Porque a mí xa me parece que... Esa é a pregunta do millón. Perdón? Esa é a pregunta do millón. A ver, eu contesto xa agora co coñecemento científico de hoxe, vale? E iso non quere dicir que dentro de 3 anos non se diría unha cosa diferente. Pero o que sabemos hoxe, a día de hoxe, vale? A ver, evidentemente hai diferencias biolóxicas. E hai diferencias físicas evidentes, non? Vale. Pero o que ti me estás preguntando é se no noso comportamento somos diferentes. E, por lo tanto, o que me estás preguntando é se o noso cerebro funciona igual ou funciona diferente. Vale. A resposta a isto é complexa. O noso cerebro non funciona igual. Pero esa diferencia de funcionamento non pode ser atribuída a unha diferencia biolóxica. É dicir, o cerebro é un órgano increíblemente plástico. Entón, o feito de que homes e mulleres dende que nacemos, se somos expostos a estímulos diferentes, a expectativas diferentes, a maneiras de comportarse diferentes, a valores diferentes e a suposicións diferentes de como teríamos que ser ou non, todo iso fai que o noso cerebro se moldee. Entón, non se pode atribuir a diferencia de forma de pensar, por decirlo así, de homes e mulleres a unha diferencia biolóxica. O único que sí que parece que está demostrado a nivel biolóxico, que sí que pode modificar certas conductas ou certos comportamentos, é que parece que sí que a testosterona fai que os homes sexan lixeiramente máis impulsivos que as mulleres, sobre todo na adolescencia e primeira idade adulta. Pero isto é o único cambio significativo biolóxico que pode haber entre os cerebros dos homes e das mulleres a nivel biolóxico, digo. A ver, o exemplo que me parece moi significativo é o seguinte: se homes e mulleres fósemos distintos desde o punto de vista cerebral uns dos outros, unha muller de hoxe pensaría e comportaríase igual que unha muller de hai 300 anos. Se fose unha cuestión cerebral, biolóxica, sería así. En cambio, as conductas, os comportamentos e os valores
que temos nos hoxe como aceptados normais nunha muller, hoxe en día son completamente diferentes os que había hai 300, 500, 1000 anos. Entón, eso creo que é unha forma moi fácil, moi visual, de explicar que a diferencia que existe non é unha diferencia que ten unha base biolóxica, ten unha base cultural. Non sei se me expliquei. Sí, que vale para discriminar. Pero acusan de eso para discriminar. Claro, e además que é un digamos que un círculo vicioso, unha pescaría que se morde a cola, como decía o seu compañeiro, non? As mulleres son tal. As mulleres somos tal porque somos educadas para ser tal, e cando somos tal, dinos, non, es que eres tal, es que... Non, é un pouco a pescada que se morde a cola. Pero mira, yo creo que eso está pasando, gracias a Dios. Esperemos que sí. Bueno, porque yo creo que una mujer profesional no deja su trabajo para cuidar al menos. Se eu te contar. Bueno, pues eu non sei, porque eu estou-me extrañando un pouco de que hoxe eu tiño unha filla e unha profesional, e hoxe eu prefiro estar cuidado con unha profesional fora que por a miña filla, que deixo traballo. Me entende? Que a mí me parece algo pasado de modo que estamos falando aquí. Ou non? Sí, pero por desgracia, a ver, non digo que pase na inmensa maioría dos casos, pero por desgracia, ainda pasa, E son as mulleres que non deixan, non os homes. O que pasa é que se supone... Sí, a muller do presidente era Eso é para os chicos ademais como se comporta o home. Claro, eso feito para esa cosa. Mira, quería poñer de manifesto o tema que para min é primordial. Un é o tema individualismo-colectividade, o sea, é primordial, non? E depois hai outro tema que é primordial, que me parece que temos todos perdido. Eu non sei se non fomos quen de transmitir ás novas xeracións a ilusión que había antes, ou o materialismo, entre comillas, que había antes, porque ti cando abrías un pouco os ollos, falo da época esa un pouco nosa, de andar na rúa todo o día, tiñas un concepto, o sea, asimilabas un concepto científico e colectivo, e hoxe por hoxe é todo o contrario, non é nada permeable, o sea, é moi permeable a iso, e é o daño e a mala erva que medrou co tema do neoliberalismo que ti falas e da nova política, non? O sea, daqueles polvos estes lodos. Porque, claro, hai algo que é que a min faiseme extrañísimo que persoas con unha educación, con unha cultura, con un tal, non se xamos quen de valorar o que é científico e o que non é científico. O sea, que a min extrañame. E dentro do científico, pois, para min, igual porque fui educado así, porque a miña experiencia vital levoume por aí, pero é o que comentaches ao principio de todo, está o materialismo histórico e o materialismo dialéctico. E claro, hai unha cuestión que é real, que é eso, a ciencia, e hai outra cuestión que non pode creer no que queira, pero eso chamase fe, e a fe é ou non é. Punto. O sea, a mí me da igual que un diga que cree en Deus ou cree nas musarañas, pois me parece ben, pero eso non quita a realidade. E, dende logo, o tema da muller está claro, é que é un asunto completamente colectivo. É un problema colectivo, como é un problema colectivo a situación a que estamos abocados, hoxe por hoxe, os traballadores e as traballadoras, porque, sobre todo na Coruña, na cidade esta, na comarca, coñecemos casos de fai 10 anos, e non moito máis atrás, de verdadeiras elites de traballadores e de proletarios que os están precarizados, pero vamos, precarizados, e é a pérdida desa ciencia, dese materialismo e dese falta de recoñecemento da hipocresía que temos, porque estamos falando de que unha proletaria, unha muller proletaria é capaz de abandonar ou non abandonar aos seus pais, aos seus fillos, pero e a xente pudiente que aparece só na foto da revista Hola co bebé no colo, pero é que despois ten a súa inmigrante, ainda encima, inmigrante, hoxe por hoxe precarizada, sin seguro, sin nada, atendendo aos seus pais e atendendo aos seus fillos. E iso, o sea, van a misa, comulgan, andan por aquí e por lá, e iso non o vemos, o sea, é terrible esa sensación. E claro, e aí, para concluir,
o tema é volver a redefinir a esquerda e o que non é esquerda, porque, bueno, aí xa nos metemos en camisas de 11 varas e mellor non falar, pero está claro, o sea... Señor, fala que está dicindo verdad. Mañando do púlpito. É que me parece, o sea... O mandato de cuidar, non? É un mandato que recae sobre as mulleres. Pero non recae por igual sobre todas as mulleres. É dicir, as mulleres das clases altas, evidentemente, non teñen a necesidade de cuidar. E sobre elas non recae o mandato de non prover cuidado. Poden prover cuidado, sobre todo contra o precarizado, e ninguén as vai xulgar. Pero claro, é un mandato que recae sobre as mulleres de clase obreira, as que se lles di, pues, como decíamos antes, que a señora de Feijóo deixa o seu traballo para cuidar os seus fillos. Bueno, eso non cree ninguén, evidentemente vai ser a peruana, a señora de Feijóo, ou vai ser a inmigrante, non vai ser ela personalmente, ninguén, todos aquí sabemos que non vai ser ela personalmente. Pero é a idea... Claro. Además, aquí de Coruña seguro que... Sí, é rigola. Pero é o que se nos intenta vender, non? Como outro día tamén... Pero na esquerda tamén cada vez máis extenso, ou dá a minha impresión, ou eu noto máis porque para min é arrepiante o tema da que decías antes de que falabas da maternidade con apego. A mí parece tremendo. A min dame arrepíos, Sí, a mí parece terrible. E parece terrible, ademais, que xente formada, intelectualmente moi apta, e que ven dunha tradición de esquerdas, descolen esa milonga. O sea, que me parece increíble. Pero de mulleres que sei que deixaron o seu traballo. Sí, por eso que decía, o que decía esa compañera de que te parece increíble, a mí tamén me parece increíble, pero por desgracia está pasando. Por desgracia está pasando. Pero bueno, pues eu me parece, mira, eu estou indo falar, e digo, ai, Dios mío, me parece que estamos moi retro... O sea... Sí, algo están viendo cara atrás. Es muy porque la mujer ahora tiene acceso a la educación, antes solo se llaman los hombres. Ahora las mujeres tienen acceso a la universidad, estudian más que los hombres, porque padecemos esa lacra. ¿Es verdad o no es verdad? Sí. Como me tiene una hija que te voy a decir, mira, a mí que me ve un señor o un chico decir, si llevo mejor notas que ellos, le doy 1000 vueltas estudiando. Y eso, yo creo que eso todo va en la educación, ay, pues mira, tú puedes querer mucho a tu padre, pero si no puedes tenerlo en casa, tú tienes un buen trabajo, no se debe dejar. A mí me parece, yo tengo 84 años, pero a mí, por nada del mundo, me gustaría que mi hija dejara su trabajo por cuidarme a mí. No, a mí me cuida una señora de afuera, una persona de afuera, pero si no me manda una emergencia. Y así si quiero protestar, protesto, y a mí no me Ay, a mí me parece que esto hay que cambiarlo, Estamos aquí. Las mujeres hay que estudiar, hay que ver que este es el año de las mujeres, a ver. Lo que decía el señor es verdad, esas reinas y esas... A Carmen Tráfico cuidó el filo. Eso es lo que le digo, esa es una clase baja, muy baja, es que la clase alta... Es verdad. Hay que tener muchas charlas. Miña pregunta, ya por lado define esquerda, define esquerda hoxe, define esquerda, por exemplo, en Galiza, etc. Porque estou preocupada, porque citaches a Marx e Engels, como que quedaron un pouco atrás do que facemos hoxe, como permeamos a esquerda con isto e realmente facemos política realista, materialista, histórica e eficaz xa. Porque a mí é o que me preocupa, como levamos os programas políticos de forma eficaz. Claro, bueno, eu non son, xa dixen ao principio que non era teórica, non? Eu limito un pouco a sinalar as eivas que eu vexo en algúns discursos de esquerdas e tamén en algúns programas de esquerdas, quero dicir, eu criterio da lei de dependencia, porque para mí, por exemplo, unha medida obxectiva material, non? De mellora da calidade de vida das persoas, non só das mulleres, senón da ciudadanía en xeral, sería outro tipo de aplicación, outro tipo de implementación das leis de autonomía persoal. É dicir, para mí o importante sería que todas as enormes partidas presupuestarias coas que se dotou, por exemplo, a lei de dependencia no seu momento, se utilizasen para crear empleos relacionados coa dependencia. É dicir, para profesionalizar cuidadores e para crear centros. Non necesariamente macroresidencias,
É dicir, probablemente haxa moitas persoas que non necesitan un cuidado 24 horas ao día. Pero sí que probablemente moitas familias se beneficiarían de centros de día ou de cuidados faciais que agora mesmo están realmente moi saturados. E moitas familias se beneficiarían de cuidados domiciliarios para que ninguén tivera que abandonar o seu traballo. Pero non se fixo iso. O que se fixo foi darlle pasta ás familias. E para empezar, ti non tes ninguna garantía de que se eu che dou 600 euros, eses 600 euros vayan a repercutir no cuidado da persoa maior. Non tes ninguna garantía. Porque además tampouco se tería un feedback de en que se estaban gastando esos cartos. Eso para empezar. E despois para seguir, que era o que decía antes, non? Eso o que propiciaba era que alguén deixara de traballar. E ti por eses 600 euros, ti non te convertías en cuidador profesional de esas persoas. Iso por unha banda. Despois, por outra banda, o tema de escolas infantis. Que eu creo que son dúas políticas que serían políticas posibles, obxectivas e materiais que diminuirían a discriminación para as mulleres. E despois, para mí, outro punto crucial é o tema das baixas parentais. É dicir, eu creo que ata que as baixas parentais non sexan iguais e intransferibles, non se vai solucionar o tema da precarización do traballo femenino. E despois están outro tipo de cuestións que son máis de discurso, máis ideológicos, pero bueno, eu creo que eu se pudera pedir tres deseos ao que nivel a lámpara, creo que serían esos tres. As escolas infantis, además, hai outra cuestión. A mí nunca me gustou poñelas aí en políticas de igualdade, porque falamos das necesidades das familias e non dos dereitos das nenas e os nenos que teñen dereito á educación desde o 0 a 3 anos, con profesionais que sí que controlen. É certo que non educamos só as escolas, educa a casa dunha maneira importantísima, pero esa educación por un profesional sí que se sabe que se debe facer desde os 0 anos, non desde os 3, desde os 6, tal. Polo tanto, é un dereito das nenas e nenos que as escolas infantiles, públicas, dependentes, eu creo que da Xunta de Galicia, non dos concellos, pero bueno, ese non é o tema de hoxe. E entón, no momento en que nos sometemos en políticas de igualdade, en realidade que traspasamos o que é un dereito dunha nena ou dun neno menor de 3 anos, o traspasamos a unha necesidade que teñen as familias de poder conciliar. E non só iso, sino que entendemos, ao meterlo en políticas de igualdade, entendemos que é un problema das mulleres. É dicir, non é unha política social ou non é unha política familiar, é un problema das mulleres. Entón, volvemos a esa idea de que o traballo de cuidados é un traballo femenino. E, vale, quitamos yo, pero sigue sendo delas. É dicir, facilitamos ese cuidado, pero sigue sendo un traballo que é propio das mulleres e que deben desempeñar as mulleres. Entón, eu creo que é un pouco a trampa conceptual. Pero as mujeres, máis ou menos, somos igual de... Os votantes son igual de mulleres que homes, vamos. No mundo hai tantas mulleres como homes, non. Pois algo temos que facer. Hai máis mulleres. Hai máis mulleres que homes. Non nos fan caso. Ben, pois se non hai ninguna reflexión e ninguna pregunta máis, damos por concluída a palestra, agradecendo a Iria Veiga.